Localizados os restos de 4 represaliados na fosa común de Beira, en Carral. A intervención fíxose tras o convenio asinado entre a Universidade de Santiago e a Deputación da Coruña. Os traballos están coordinados polo Grupo Istagra da USC. Saudamos xa o historiador Xurxo Antelo, que é responsable do estudo histórico do cemiterio de Beira. Que tal, Xurxo? Como estás? Moi boas. Hola, boas. Que tal? Ben, pois moitas grazas polo convite. Grazas a ti por aceptar. Supoño que moi satisfeitos, non, co achádego? Sí, moi satisfeitos porque, bueno, ao final, este tipo de traballos, de intervencións en fosas, digamos que sempre me gusta remarcar que a intervención propiamente, por así dicilo, e a posibilidade de atopar restos óseos é, pois digamos que o centro ou piar un pouco do que é o traballo, pero non é o único. É importante pois dar contexto á violencia, atopar os lugares, ampliar a lista de vítimas, ampliar a súa bibliografía, pero evidentemente pois isto é unha parte central. Claro. E claro, cando se dan resultados así, pois claro que é satisfactorio en termos investigadores históricos e tamén polo que supón para as familias que un pode velo ali mesmo sobre o terreo, claro. Claro, pasaron 90 anos do acontecido e está claro que o tempo non xoga a favor, non, de todas estas investigacións e neste caso, ti que fixeches o estudo histórico, neste caso semella que apareceron nun lugar que coincide precisamente ca descripción que facían as testemuñas orais, non? Sí, a ver, a fonte oral é unha fonte que sempre é moi importante por diversas cuestións, pero unha delas é porque en moitos casos está destinada a perderse, ademais, claro, en un período de tempo bastante curto, no caso de non ser recollida. Claro, neste caso cobrou especial relevancia porque, ademais, como, bueno, imagino que falaremos despois, se tratou de, bueno, dun proceso que entra dentro do que son os chamados paseos, non, asasinatos extrajudiciais, que, claro, ao non ser sometidos, digamos, a xuizo, a un xuizo con poucos trazos de legalidade, pero un xuizo, ao fin e ao cabo, non existe apenas documentación, digamos, claro. Fontes documentais que nos permitan coñecer, reconstruir os feitos. Entón, claro, a fonte oral foi sumamente importante. Hai que reseñar neste caso, gustaríame tamén falar de que, claro, eu dende este ano, que son encargado de elaboración do informe histórico, tratei de recoller o máximo número de fontes posibles, coa maior exactitude, pero de que algúns familiares xa no seu momento desenvolveran investigacións propias, non unha investigación pois en termos históricos nen académicos amplia, pero si unha investigación a nivel particular, tratando de recoller información sobre a posible localización das súas familias, e que foi de moita utilidade, porque estas persoas falaron a súa vez con outras testemunhas, moitas das cales xa non están vivas. Claro, un traballo en equipo que ao final está dando moi bons resultados. Gustaríame saber un pouco en que estado se atopan os restos que foron localizados aí en Beira. Ben, pois, a ver, neste sentido hai que ser moi precavido porque é unha parte da que eu pois non teño un coñecemento máis profundo, corresponde máis ao traballo dos arqueólogos e do antropólogo forense, pero, bueno, eu polo que puiden saber, obviamente, estar traballando de man co resto de membros do equipo multidisciplinar, hai que ser moi precavido neste tipo de conclusións que se poden extraer de maneira primaria, porque as evidencias sobre o terreo poden dicir unha cousa, digamos, e logo, pois, o traballo máis minucioso no laboratorio poden achegar outras conclusións. Pero, bueno, en principio que sacaron no traballo de campo, o estado, pois, é, digamos que relativamente bo. Vamos, hai outros casos nos que o estado de conservación dos restos non é para nada, non se asemella a este caso. Non sei se apareceron obxetos persoais, prendas ou algún indicio que poidan axudar a poñerlle nome a estas vítimas. Ben, pois, ata onde sei creo que apareceron algúns obxectos que conseguiron identificar, pero tampouco ata o momento, como digo, é moi precipitado para sacar unha conclusión de se estes obxectos poden servir para identificar, de se realmente este obxecto é un obxecto que pertence a esta vítima, porque, pois, por exemplo, podes atopar un obxecto metálico, unha prenda de algo, e non ten por que corresponder. Pode ser que o espazo fora removido e corresponda a outra época temporal, pode ser que correspondera pois a un enterramento anterior que xa non este, multifactorial. Entón,
é moi difícil ata o momento sacar conclusión respecto a iso, hai que ter un pouco de paciencia para que o Claro. equipo arqueolóxico e o antropólogo forense máis pois con máis calma no laboratorio saque as pertinentes conclusións. Claro, porque apareceron restos de 4 persoas, 2 foron exhumados, agora empeza esa fase que é complicadísima e de identificación, non sei canto tempo se pode prolongar este proceso. Pois é que tampouco máis quixéramos nós sabelo, pero que tampouco hai uns tempos exactos porque ao final non existe, digamos, un modelo uniforme para cada caso. Hai moitas variables que influen tanto de o estado de conservación dos restos, de, digamos, pois a dificultade que poda topar o antropólogo forense para traballar con eles, pois por se teñen moita terra, polo estado no que se atopan, por se están moi desintegrados ou non, por as diferentes evidencias que teñan que poden levar a que se demore máis tempo ou menos, e despois, claro, está a parte xenética, que implica contrastar as mostras de ADN dos familiares coas mostras extraídas destes restos óseos, que tamén pois depende a súa vez de diversos factores, tanto de a conservación e o estado no que se atopen estes restos óseos, a relación máis ou menos directa que haxe entre os familiares e a víctima. É moi difícil establecer uns tempos. Pola posición dos corpos, por esa primeira inspección ocular, que nos din os osos sobre o que lle puido ter ocorrido a estas persoas? Bueno, pois o que se pode falar ata agora, como comunicou onte o antropólogo forense, que xa digo, creo que é a persona máis axeitada para falar desto, dado que eu me ocupei da elaboración do informe histórico, falo por voz do que dixo el, non das conclusións que saco eu. Son 2 persoas que son varóns, maiores de 20 anos, que andan entre os 20 e os 40 anos, e que presentan signos que son, digamos que compatibles con violencia, co exercicio da violencia sobre os propios corpos. Exhumáronse 2 restos de 2 persoas. Por que das outras 2 non se completou ese proceso? Pois a cuestión é que este espazo do cemiterio de Ibeira non só no sitio no que estamos intervindo, porque existen outros espazos do conxunto do cemiterio, na contorna da igrexa que son susceptibles de cando menos según a información que nos manexamos atopar restos, ten unha dificultade que é que a mediados dos anos 50 o espazo sufriu unha transformación importante, digamos, coa ampliación da igrexa e coa transformación do espazo, de que houve un gran movimento de terras. Entón, claro, eso implicou que 2 dos individuos atopados están, digamos, nunha zona de moi difícil acceso porque as reformas, concretamente, pois unha acera que se construiu posteriormente digamos que entorpece os traballos pois porque parcialmente, cando menos, está sobre os restos óseos, entón dificulta moito o traballo neste sentido porque non están digamos nun acceso directo para os antropólogos, senón que están por así dicilo metade sumerxidos debaixo do que é o espazo da igrexa. Confiades en que se poida acabar pechando o proceso e continuar buscando a totalidade das persoas que se cree que poidan estar ali, aínda que non sexa agora mesmo, aínda que sexa nunha segunda ou nunha terceira fase? Bueno, eso é algo que supoño que as institucións pertinentes teñen que determinar, se abre unha seguinte fase. Eu, polo que podo dicir, estes días estando traballando ali da man do equipo arqueolóxico, eles pois fixeron todo o posible por deixar protexidos estes restos e por deixalos ben localizados e tomar todo tipo de detalles por se dese unha futura intervención que, confiemos que sí, pero claro, tampouco teño capacidade de poder afirmar que se vai a facer. Claro, como dicimos, o interese, o foco moitas veces está posto sobre a identificación dos restos que aparecen, pero ti dicías tamén que hai que poñer o acento tamén noutros elementos, non? Que nos permiten reconstruir un pouco que foi o que puido acontecer aí, non? E reconstruir o relato do que foi, ao fin e ao cabo, a represión en Galicia. Nese estudo histórico que ti elaboraches e dentro das conclusións que poñerás sobre o papel, que elementos son os máis significativos, Xurxo, desta intervención?
Pois mira, eu creo que se non o que máis, un dos elementos máis destacados que eu creo que hai que subliñar é o modus operandi da violencia que implicou, pois digamos, unha maneira de organización da inhumación dos corpos que creo que é, pois, entre curiosa e que creo que en termos históricos debe salientarse, como digo. A ver, En explícate. este caso de Beira, pois mira, neste caso de Beira, as vítimas eran fusiladas nun espazo situado, digamos que contiguo á beira da Estrada Nacional que conecta Santiago coa Coruña, da beira Estrada Nacional que pasa bastante próxima á actual, eran fusilados nas inmediacións dunha antiga canteira que se atopa pechada, a canteira das Catalinas. Os corpos eran deixados aí tras ser fusilados de madrugada e despois eran os propios veciños os que tiñan que encargarse de cargar cos corpos utilizando carros tirados por forza animal, concretamente de bois, levalos ata o cemiterio, pasar un tempo, digamos que gardando os cadáveres ata que un xuíz e un forense procedían ao levantamento do cadáver para posteriormente ser os propios veciños os que se encargaban de concretar o espazo, de acordar o espazo no que ian a enterralos e de levar a cabo a inhumación. Este proceso, como digo, eu creo que é moi interesante de resaltar e ademais levounos a tirar do fío e a topar outra información, como por exemplo un veciño que nos foi de moita utilidade porque viviu, digamos, de maneira directa estes feitos que che estou a contar, Sí. que nos sinalaba que, dado que foron os veciños os que tiveran que verse obrigados realmente a ser os encargados de trasladar e de enterrar os corpos, trataron de darlle a maior dignidade posible, de facer o enterramento dentro das circunstancias o máis digno posible, e de feito, pois esta persoa falábanos de que nunha das fosas que el referenciou que a veciñanza nunca pasou por riba desta zona, sempre a bordeou, tendo en conta que, bueno, pois que era voz populi, digamos, que nesta zona houve uns enterramentos, parece un elemento tamén moi a destacar Sí. esta implicación dos veciños de tratar de, bueno, digamos que darlle dignidade a estas persoas e de feito, pois este propio veciño, cando se enterou de que finalmente, digamos que dera resultados a escavación, achegouse por ali e dixo pois que estaba moi contento de que tantos anos despois seguirá habendo familiares que quixeran dignificar a súa familia e remarcou iso, que a veciñanza sempre foi moi respetuosa, que tratou de digamos que manter pois a dignidade destas vítimas e dixo, non lembro nos termos exactos, pero algo así como a vida nunca se lles puido devolver, pero fíxose todo o posible porque descansasen tranquilos e por darlle un enterramento digno. Iso tamén supoño que será unha satisfacción para vos os historiadores, non? Contribuir a iso, non? A darlle dignidade a todas esas vítimas. Sí, sí, digamos que eu, pois, desde a miña experiencia persoal podo falar de que este traballo ten unha vertente que en termos profesionais pois faiche sentir gratificado, en termos, pois digamos, de o que ten que ver cos valores de reparación, de xustiza, de que unha democracia se ten que asentar sobre a verdade. E despois está outra parte que obviamente pois non existe unha fronteira como tal, entón se misturan unha parte máis persoal de que, claro, tes relación cas familias, ca Claro. veciñanza, especialmente no caso das familias, pois é algo que, bueno, que conmove moito ver a familias que a súa familia se autoimpuxo o silencio con maneira de sobrevivir, que ao mellor nunca quixo falar, que foron os netos os que recentemente empezaron a rebuscar e a preguntar e ver como, bueno, que teñen esperanza, que vexan que isto se fala de que é un problema público, de que non é algo que teña que residir pois na súa familia, na esfera privada, que digamos que é algo que se recoñece como un problema público, pois si dá moita satisfacción ver a estas familias, que o ideal sería que evidentemente pois poideran recuperar os restos, pero que máis alá diso eu creo que bueno, que se ve que eles sinten cando menos un pouco de satisfacción E porque alivio tamén, se este supoño. tratando de dar, claro, dignidade
falando iso, como digo, de dar un recoñecemento de que isto é un problema público que hai que tratar como tal. Esta intervención fíxose grazas a un convenio asinado coa Deputación da Coruña, un convenio que contempla tamén a intervención doutras dúas foxas, a de Boisaca en Compostela e a de Serantes en Ferrol. Non sei se tamén vas participar ti nesas intervencións ou aínda non tedes os equipos formados. Non, sí, precisamente eu a fosa de Carral son o encargado tamén a fosa de Carral, perdón. A fosa de Boisaca son o encargado de elaborar o informe histórico e logo outra compañeira do grupo que o seu nome é Lucía Santiago, pois Sí. ela está se encargando de levar a cabo a redacción do informe histórico do caso de Serantes en Ferrol. Entón, bueno, eu estou implicado directamente no caso de Boisaca e no de Serantes, aínda que non son eu directamente, pois obviamente, Xa. como traballamos conxuntamente, pois estou informado e persoalmente interesado, Xa, claro. e a de Boisaca tamén ten a súa complexidade, non, Xurxo? Ten tamén unha fosa complicada, non, de intervir. Sí, a de Boisaca, pois ten, digamos que unha especie de paralelismo, poderíamos dicir, con este caso de Carral, inda que moi distinto, que ten que ver coa transformación que sufriu o espazo. Boisaca foi un cemiterio que a mediados da década dos 40 sufriu unha reforma importante e construíuse unha avenida central. Despois, pois, ao ser un cemiterio municipal, moitas das, digamos, dos lugares do cemiterio foronse transformando pouco a pouco. Entón, esa é unha das grandes dificultades que ten o caso de Boisaca, senón que máis xunto a que, bueno, tamén, ademais aquí en Boisaca, tamén ao tratarse dun cementerio dunha cidade, é máis difícil certamente atopar fontes orais. Claro, claro. A cantas persoas buscades en Boisaca? Pois se non me falla a memoria, porque falo así un pouco de cabeza, Sí. pero creo que son 97 persoas en Boisaca. É dicir, vai ser unha intervención longa e complicada. Non sei se hai un cronograma previsto para intervir ou aínda é un pouco cedo. Sí, é un pouco cedo, a de Boisaca aínda non está programada porque ademais, digamos que isto desenvólvese ao final a través dun equipo multidisciplinar, e os arqueólogos, o equipo de arqueoloxía tamén, pois digamos que consenso ou coordina con nós en función da información que os investigadores recollamos ao redor de como está o espazo, Claro. da información que teñamos, pois temos que ver en que medida se pode intervir e como. Entón, todo este tipo de detalles hai aínda que definilos. Claro, e a de Serantes que será para outono, ou mellor? Sí, a de Serantes, pois non sei aínda se está fixado oficialmente, pero nese caso sí que se estivo xa barallando unha... Bueno, xa estiveron falando destes detalles, como digo, non sei se existe, non existe, porque tampouco levo o caso, creo, aínda unha data oficial, pero neste caso sí que sei que xa houbo conversas cos arqueólogos para tratar de dirimir este detalle. No caso de Boisaca, estou levando a cabo, aínda teño un par de pinceladas ou avances que facer en termos de investigación Bueno, histórica. pois seguiremos pendentes dos resultados do voso traballo. Parabéns polo que vos toca e moitas grazas por compartir as conclusións aquí connosco, Xurxo Antelo. Moitas grazas e unha aperta. Nada, grazas a ti. Graciñas.